Este ano aumentamos en 1 millón de euros o Plan Concellos, pasamos dos 43 do 2022 aos 44 de este ano, que ademais vamos a dedicar exclusivamente aos de menos de 20.000 habitantes. Cada ano vamos aumentando o Plan Concellos, comenzamos neste mandato con 42,20 millóns de euros e agora estamos en 44 millóns de euros. Este, de novo, é un Plan Concellos que respeta a autonomía local, que permite que os concellos poidan asumir todas as súas competencias tendo recursos suficientes para facelo, que permite que fagan grandes transformacións, que a xente teña dereitos e servicios. O noso programa Estrela, o programa no que os concellos poden, poden ter uns fondos que son previsibles e que, por tanto, poden contar con eles e organizarse con tempo, non? Creo que é unha demostración de, primeiro, de que esta Diputación está mirando para os concellos e facilitando o traballo, mantendo os seus compromisos, e incluso aumentando. E segundo, que, bueno, que hai un goberno que fundamentalmente preocúpase por resolver os problemas.